年 <music> Se e benvidos un día máis a Cotío, o noso espazo de entrevistas. Hoxe estamos con Argimiro Marnotes, un dos impulsores da Organización da Festa do Pulpo e o seu presidente dende 1977 a 1994. E falaremos un pouco desta edición atípica e de como foi esta festa ao longo de todos os anos que se leva celebrando. Ola Argimiro, benvido ao noso programa. Moitas gracias, Bueno, contanos, este ano vai ser unha edición un pouco atípica, sí, falamos ya, que son unhas xornadas diferentes pola situación que estamos atravesando. E imagino que vives un pouco con pena e, o darte conta de que este ano vai ser unha celebración un pouco máis mermada, non? A verdad que sí. Hombre, eu contaba yo outro día a unha compañera tua uh -huh. de que, a verdad, cando nun principio dixeron que iba a haber a festa do pulpo así, sí. a, a, eu dixen, bueno, é un desastre. Se, lamentablemente, Es un desastre porque se acumula tanta gente claro. que podíamos tener un grave problema este, uh -huh. que después repercutiría negativamente en muchas familias, sí. ¿no? Entonces estaba un poco, ciertamente, preocupado, pero pensaba justamente en lo que acabaron haciendo y joder, dedicarle una semana, como ya uh -huh. se venía dedicando una semana a actividades y todas estas cosas. Eh, pois, pues, hombre, meter a semana gastronómica. Uh -huh. Entonces, bueno, a verdad que o que a, o acuerdo que tomaron, eu creo que é o normal, uh -huh. eh, incluso é eh, como un pouco a festa do cocido. Generalmente, pero eles xa teñen distintos restaurantes sirven cocido sí. uns días aquí. Bueno, pulpo aquí xa se sirve todas as feiras e eh? non hai ningún problema. Bueno, pero bueno, A hubiera sido pues, lamentable, pero es mucho mejor por venda a Festa do Pulpo uh -huh. que no haya ninguna calamidad para que en lo sucesivo vuelva a ser a Festa do Pulpo. Sí. Que te quiere nada más. De, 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 de comer, de beber, de, de divertirse, uh -huh. por ahí va. ¿no? Pásalo bien, claro. E bien. <laughs> bueno, usted le va asistiendo a Festa do Pulpo todos los años desde que se creó, ¿no? Sí, dices, eu efectivamente, todo otro desde que se empezó, desde que se fue a primera, uh -huh. a segunda, a tercera, que colaboraba. Luego después, en los 71, entré de concejales ya pasé a formar parte da de la comisión de organización. Uh -huh. Pero bueno, era un miembro de la... Uh -huh. Presidía en ese momento uh, o terceiro, o que era uh -huh. tercero, que era teniente alcalde de aquella, porque esto... naceu todo desde o Concello, non? É dicir, só houve un ano, eh, só houve un ano de do 78, no 78, si, sí, no 78, me parece que foi como eu estaba na alcaldía, que xa estaba, pero como me presentaba as eleccións siguientes, Pois non daquela tuven que cesar, había uh -huh. que cesar de alcaldía para poderse presentar. Claro. Era distinto, agora presentanse a, cal, sí. a calquer cousa e tal, pero daquela era bastante máis restringida esas cousas. Entón, non presidir eu a comisión. Entón, levaran, levaran as asociacións. Uh -huh. É dicir, xente ajena, allea totalmente o Concello, non? E foron unha festa máis, que sí. seguiron o mesmo ritmo, uh -huh. pero foi o único ano que depois si xa eh, volvín, porque oh, sí. no, depois do 79, como, bueno, xa como alcalde de novo, uh -huh. e, e seguín a levando. E efectivamente, xa no 71, claro, aquí onde estamos, por exemplo, os pulpeiros, que é o sitio de Iles, sí. non? Pois, para aquí todos xuntos deberon vir no 68. Uh -huh. Hasta daquela andaban por aí, era, non era unha festa que tiña un... Foi cando concediu que se fixo o recinto oficial donde existe sí. hoxe, a, nesa zona, vallábase, cerrábase máis ou menos todo alrededor, uh -huh. e se vendían as tarjetas, e se cocía, e se preparaba como se fai hoxe, non? E entonces xa se puxeron aquí as pulpeiras por cantas, chegou a 20 ou 30 pulpeiros tamén antes, pero estaban un poquinho máis Separado, por onde lles sí. parecía, non? Porque como era unha tipo, si queres tipo, esa inda, como se si fora unha romería inda uh -huh. tradicional aquí entre nós viña xente, pero non viña a xente que, que, que tiña que vir, non? Aunque sempre se empezou desde o primer ano, cun sitio con tarjeta e todo. Eh? Uh -huh. Que o primer ano foi na cima do parque, da ponte do La fonte do sí. parque. Aí de, no camiño ese, e, o, o primeiro hasta co, tres ou catra anos. E por foi diversificando por aquí e nada máis. Pero vamos, a, o, e entonces xa no 77 que entrei que na entre alcaldía foi, foi, foi cando me fixe en cargo dela. Eh, eh, procurei pois pues, eh, os cambios que me pareceron, xa mm -hmm. os que levaban comentaba ontem, que quando era pa cocer a, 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 a pulpo, xa aí no recinto en en todos os sitios, pois pues, había co leña, non? Porque non a, a tano daquela non mm -hmm. claro. non, es, non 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 se usaba, non? Entonces este cada pulpeiro tiña que levar un mangadiño de leña. <laughs> <laughs> Eu non sei que me dá a ver que pulpeiros, yeah. a mañá, a primeira hora da mañá tiña sí. que acomodar un mangadiño de leña. E levar des platos cada un pro recinto oficial. Uh -huh. Para despois ao servir o pulpo, eh, touramos o, o o os platos. Sí. Entre todos, pois pues, sobraban despois. E despois, claro, cocíase de unha forma distinta. É dicir, aos pulperos non se lle cobraba, pero había que sortealo, e o que lle tocaba tiña que cocer o pulpo no recinto. Uh -huh. claro, non no íamos a cocer o pulpo sin profesionales no recinto. Uh -huh. Entón, claro, o cocer o pulpo, Eh, había, o llegara hora a cocer, no plaza nada, pues tres o cuatro caldeiras según uh -huh. controlar perfectamente. Una persona o dos, sí. pues generalmente siempre era una de las familias que tocaba, que también podía poner fuera, es decir, pues, te iba a ir, pero también, si uh -huh. quería, podía poner fuera. Porque no me acuerdo, no con toda esa actitud, si se le pagaba algo no. Pienso que no, eh, Ainda pienso que no. Pero bueno, era una colaboración sí. que les tenía Y entonces, este, después, a hora de picar, eso sí, a hora de picar, ¿qué pasaba? Ahora de picar tenían que se comprometer cada pulpeiro de los que estaban aquí de mandar un, una persona para picar, uh -huh. eh, claro. eh, para Prado eh, para hacerlo. que pasaba con os pulpeiros a hora de picar, que as dúas e dúas e media, as horas a hora, e cándeles teñen apuro tamén aquí. Claro. Entón, que pasaba? Pois pues, o que non mandaban era pues, un rapacinho, unha... <laughs> <laughs> mandaban... Sí, máis inesperto. os que, non lles eh, facían excesivamente. <laughs> entón, a veces, para picar o pulpo no recinto, pois pues, non se pasaba ben. Non había, pois... Deficiencia sí. de aquí a Dalí. Entonces, yo eh, ya cuando una vez que me creí que había esos defectos uh -huh. de antes y claro. tal, ¿no? Eh, dije: no, acabo. Desde el primer momento que me fui cargo de eso, cobró yo a fulpeiros. Uh -huh. Cada uno pagaba pues 2.000 mil o tres mil pesetas, no me acuerdo, era una tasa que sí. era asumible eh, moderadamente. moderada, valga a redundancia, en relación ao que les vendían o que ganaban, a claro. outras feiras ou uh -huh. a outras festas, non? entonces esos cartos non eran para a comisión do pulpo, eses eran para pagarlle a un pulpeiro que fora a cocer ali. É dicir, todo o que se recaudaba dos pulpeiros era para pagarlle o pulpeiro que fose cocer o pulpo recinto. O primeiro ano e o segundo ano casi non había quen se animara, pero despois ao porque se recaudaban unhas 200 ou trecentas mil pesetas, que eran moitos cartos, sí. e entonces ese se va a levar unha, unha familia, non? un pulpeiro. Eso sí, elevaban a eles, a quen lle... E por xa se anotaba un ou dous ou tres. Claro. Xa tiñamos que sortear a ver a quen lle tocaba, non? E... Son estas cousas curiosas, non? Entón, este... Depois, claro, que lle tocaba, eles comprometíanse xa a tela xente, non era o caso uh -huh. de de levar daqui xa eles, se comprometían, porque preso cobraba. Claro. O que recaudaba, o que se recaudaba dos propios pulpeiros, revertía no, no pulpeiro que cocía o pulpo. Entón, fomos levando así as cousas, pois, cando se empezou a, para cocer a carne, por exemplo, eh, eso seguiu, seguiu bastantes anos. Para cocer a carne traíamos unhas mulleres de, de lá de do Empalme, aí na zona do Empalme, uh -huh. na, carretera de Santiago, que arranca pa Lugo. Ora, non me acordo, aí hai unha feira, ou dúas, pero hai unha feira mensual, non? polo menos mensual, pero non me pensa que hai dúas. E entonces aí teñen teñen historicamente, tiñan a costumbre de, comer, de preparar carne ao caldeiro nas feiras. E uh -huh. porque parece que eu nunca fun, eh? que coste, pero bueno, mas, uh -huh. era chuchegas, chegaban as pandillas, e chamaban, queremos carne, queremos de racións, ou 15 racións. E Elixían xa incluso a carne, tiñan uh -huh. o, o terneros, para <laughs> decir que tal, cortaban y tal, sí. ellos e, e, cocían, entonces cocían, le van muy tosanos uh -huh. cociendo la carne, ¿no? E, traíamos esas mujeres, íbamos a buscar notas y e, traíamos para que nos coceran la carne y que después limpiaran, y tal es decir, procurar gente que sí. últimamente no, ya las cocían, pues... Claro. Eh, de era, ¿no? pero, pero de entrada fue así, ¿no? tiñamos os nosos platos, tiñamos un almacenciño aí ao lado do pote, tiñamos os platos da propia uh -huh. organización, o único que realmente colli, o ayuntamiento iba a buscar as, os cacharro de eh, Maceda, a zona de moceda de cerámica, uh -huh. sí. das tazas, os pocilliños, sí. ou unhas queimadas que que se facía, puñamos en cada, para cada das personas unha queimada. Uh -huh puñamos de aguardiente, dúas botellinhas de aguardiente e un un kilo ou este o azúcar, azúcar correspondiente, algún limón e depois cada cada pan, cada mesa de 10, esas faían a súa caimada ao seu xeito. Depois faían a ele, non era faían a ele, era tomado. eso foi toda a vida así. Que cos cacharros de caimada tú a veces cubo unha pelea, por claro, pasaban as a xente por arriba da do cierre, sí. a, tiñan xente de fora que lle que lle pasaban as, non, non, non no nos podíamos gastar moitos cartos, non? Claro. E nos gastábamos os ducanos para outro. Pero sempre sempre se percapaba algun. Si, sí, algun. Sí. E, entonces, bueno, estas cousas. E, bueno, tamén desde que vostede presidiu esa organización se fixaron algúns cambios debido á afluencia, me asino, non? Quitouse a misa que había, que se celebraba aquí. Sí, a misa, sí. bueno, a misa foi, efectivamente, foi no sé, a partir dos 70 e pico, non? Uh -huh. Fora, había uns teólogos, uns curas aí en Coruña que estaban promocionando as misas en galego. Non había unha misa en galego nin de broma, non? <laughs> Todos habíamos teito, pero xa foran dous ou tres anos só. Celebravas na esplanada da, da festa. Hombre, da non había esa cantidad, por si foro, claro. xa era imposible. imposible, co barullo de cintas ou de tal. Xa no, naquela, <laughs> hai que pensar que isto, o, o, o fuerte, fuerte, o auge fuerte, fuerte, foi na década do 80. Uh -huh. aí do primeiro de 80 para adiante, foi cando xa se falaba de Sí, el pulpo consumía, se mojito porque la gente viña participaba el pueblo, más posiblemente, la gente viña después por la tarde, a, sí. a, pues tipo merenda, ¿no?, a las familias, y etcétera, etcétera. Pero que vir gente, gente de fuera, pues fue una la década de los da primeros de 80, en la década de los 80 fue pues, cuando se empezó a dedicar a Venezuela, uh -huh. Argentina, a a esos países donde a, a México, a Brasil... Había más tradición de migración, Obviamente, donde no hacemos sí. muchísima más tradición. ¿no? Quedó posiblemente Brasil, eu creo que ahí de odas Acabó justamente el último año que el primer año que tuvo Pache, que ya quedara programado, ¿no? Que por cierto, tengo que reconocer, que me pidió que si quería llevar a UFA pero este país, no, no, una vez que entró ahí, yo ese acabó ahí, ¿no? pero había quedado eh, dedicadas a Alemania. Porque en Alemania sí, hay sí. muertos. Pero eu creo que podían seguir, por ejemplo, con Suiza, que hay mucha gente que está en sí, Suiza, uh -huh. mucha gente que está en Francia. Y eso, después localizaron a muchos, después dedicaron a Marín, dedicaron a, por un lado, fueron a, a mí la dedicación son un sí, más cercana, caseira, sí. no entonces. penso que non vei que, que a dedicación... Porque a dedicación era un tema de, pro, de, de programación internacional. Uh -huh. Por claro, te invitas o embajador, claro. ven, os emigrantes que son da zona, están agrupados, se suelen vir máis, uh -huh. participan. Creo que a América xa se cubrira prácticamente todo, posiblemente que da Uruguai e Brasil, que tamén en Brasil tamén dai bastante xente. Pero bueno, os, os países esenciales Habían ya sido eh, convidados. por pues, Últimamente tuvieron estas dedicaciones un poquito más uh -huh. atípicas. Bueno, la Fiesta del Pulpo y queda muy trayectoria, así claro, que aún hay mucho tiempo, ¿no? Claro, queda ya es tiempo, <laughs> queda ya es tiempo, pero, pero claro, y ahí fue donde se internacionalizó. Eh, uh -huh. Fui a varios viajes, fui eh, por Venezuela, fui a México, estuve en Panamá, eh, eh, cosas emigrantes que me invitaban eh, sí. eh, colaborábamos. En, eh, incluso ah, en Venezuela formaras una asociación nun viaxe que fixera por aí, agrupara os tuberan, bueno, tuberan, diran unha cena e non sei que estas cousas. E entón, día, a ver, han formado unha asociación do Carballiño, home, por, e formaran unha asociación que, por certo, levaron unha imagen despois do San Cibrau, e ce, celebraban o San Cibrau tamén ali, porque o único que ten a imaxen de San Cibrau uh -huh. é o centro do Carballiño en Buenos, Buenos Aires. Aires. sí. Ese sí, pero depois os outros non. Entón, Vamos, estas que... Ainda así que comentas que nos 80 foi cando empezou a coller máis importancia, eh, nos 72, creo, xa estaba declarada como interese turístico esta festa, non? Claro, o que pasa é que efectivamente nos 70 foi, foi un récord, uh -huh. porque a verdade é que nos 74 sí. ou 72 realmente pouco tempo, sí. tempo non? Eh, que pasa que a festa do pulpo foi a primeira festa gastronómica de Galicia. Uh -huh. Luego después estuvo a jamón de, de de cañiza, que, que, pero bueno nunca llegó a Teresa sí, gran… Sí, tanta importancia. Pero bueno sí. también fue las que después enseguida apareció. Pero qué, una festa gastronómica. Uh -huh. Había otro tipo de juntanzas, pero fue la primera de Galicia. eh que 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 non a nadie se lle dedica, ora aí a festa está da pata, a festa de da faba, festa de, bueno, de todo, que calón, non fai a festa do do que dos produtos que uh -huh. que ten en cada zona, non? Sí. E eh, me parece, ben, pero a primeira, a primeira, eh eso, pues, parece que non é. Hombre, tiña, hombre, tiñamos o material básico, a a base que eran as pulpeiras. Uh -huh. E eh, falo das pulpeiras máis que dos pulpeiros. porque generalmente fueron las que fueron, porque los pulpeiros no... <laughs> o sea, hay o o o o pulpeiros, sí. e pulpeiras, de, de, de aquí al revés, aquí tuvieron que los hombres llegar a igualar a las mujeres, al revés de otras cosas, ¿no? Pero, pero generalmente un hombre, pues iba a feira con su señora o con... Con tal, levaba o carritillo, levaba o carrillo, levaba o... axudaba a levar as cousas ou así. E despois era o que recorría un pouco os bares e era o que levaba os sí. platos, non? Era un pouco... O de, o de un axudante, o o neste caso, o de sí. Eso é. Pero, pero acá que cocía o pulpo toda a vida sí. for, foron as pulpeiras, eso está <laughs> máis caro. <laughs> entonces, este, pois, tendo como tiñamos uh -huh. os pulpeiras, que había cantidad e calidad, porque ademais posiblemente incluso máis tradicionales. Porque, bueno, tamén a últimamente meteron salgúns pulpeiros que viñeron de, de, arriba e, e, bueno, faz un pulpeiro, bueno, pulpeiro generalmente tamén, pero pero que era de, de tradición de pulpeiras, daquela había máis tradición de familias, sí. que xa morreron os abuelos, morreron tales, foron a millón desaparecendo algunha cousa. Uh -huh. E eran verdadeiramente, son, pero bueno, sí. Aurora era, por exemplo, cando foi a primeira festa, era unha rapaza xova, xa vaca sí. xoanai, ou por aí. Sí, ou cosa voz. creo <laughs> bueno, que chegou a comentar. <laughs> entón, verdadeiramente, pues, eran aí unha rapaza. Xa. E isto, pero xa digo, de todas, e, o que tú me falas de haber dedicado, e o récord de tan pouco tempo uh -huh. da festa da declarada de interés turístico, claro, non valía, isto fora o Perea, aí fora aí que fora a labor de Javier Perea, de, uh -huh. eh, un home que está, ben, que de, claro, temos que ele, el, empezar a forelo da idea, e efectivamente, Eh, se prepararon os expedientes, solicitou o Ministerio de Turismo, porque isto era... Uh -huh. Por ese é que aquí fallou un pouco, porque foi... este tuvo o, o título de festa de interés turístico nacional. Uh -huh. Por, claro, nacional porque non había a xunta. Claro. Non estaba ainda... Cando veu transferido, en vez de telo de manter a festa de, de interés turístico nacional, pasou a ter o, o tema uh -huh. de festa turístico eh autonómico. Sí. Entonces chamémonos que perdera, que por eso últimamente tuvieron que recuperar sí. de volta a festa de interés turístico nacional para que ahora a ver se si se si táyen sorte se consigue o, o internacional, internacional. Ah, por sempre dan un pouco máis de de prestigio. Uh -huh. Pero xa recibíamos do ministerio 60.000 pesetas de subvención por que haber sido pouco, declarada eh? de interés turístico nacional, uh -huh. xa recibíamos 60.000 pesetas de subvención do Ministerio de, de Información e Turismo. Entón, para chegar a poder ter eso en tan pouco tempo, non valía solo co pulpo. O, uh -huh. Non podía decir, oh, temos a festa do pulpo, é eh, porque teñamos a festa do pulpo, entón había que adornálo eh, con algo máis. Sí. Eh, entonces empezamos a a promocionar o traxe gallego, pero con premios, eh. Uh -huh. Bueno, eh, sí, uh -huh. sí, sí, Con premios había presentábanse eh xente de Vigo, de por un lado e de outro, con traxes uh -huh. para que no palco aquí e tal se, se montaba o palco para todas estas cousas, había un xurado que se de, de que se alixía de entre el mismo, non sei uh -huh. que. E entonces este tiñon os premios substanciais, ata chegou a, acabando con creo que 10 ou 15.000, 20.000 pesetas, xa daquela, E despois tamén se premiou tamén o tema de do baile gallego, uh -huh. O baile da jota, o baile da muñeira, e presentábanse grupos de danzas importantes, eh? De xente eh entonces Logo tamén, ben xa ja, tuvemos un poquinho máis adiante o premio periodístico, o un... Cristiano esta festa foi dedicada un ano pero uh -huh. aos periodistas, que é verdade que non sei te sería a única festa que tuvera <gum> fora dedicada. Eh, acórdome que viñera Fernando Onega oh, sí. a dar a súa, a súa charla e, y... bueno, pois pues, xa ja te digo, tuvo, tuvemos uh -huh. sempre, a procuramos ter, pois, pues, levar consigo Eh, certos eventos que, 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 que a potenciaban. ¿no? Por exemplo, o premio periodístico eh, quedou a ser de 200.000 pesetas ou así. agora non podo precisar con ese uh -huh. pero había tres, tres, sí. tres o primeiro, o segundo, o terceiro. E, e bueno, oye, salían artículos en periódicos que se houbera que pagar esos artículos tipo de publicidade, costaban máis que sí. do que valía o premio. salían artículos de ABC salían artículos de, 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 de periódicos algunos nacionales y e, lógicamente da da voz uh -huh. de de far de Vigo da región por supuesto e de todos estos e, también por de otro radiográfico de radio, de, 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 radio uh -huh. sí. de radio que por cierto Radio Nacional ganara aún estaba uh, o frente da Radio Nacional aquí en Galicia este, como se chama, que eu creo, leva o hecho de periódico en o tema de, de, no, no ayuntamiento, hombre. Carlos. Carlos. Carlos Rodríguez. Carlos, el helero do tal, e cuando e fixeran, se digo, todo isto falaba a radio do aperto do pulpo, eran porque eran, eran gravaban nunha disco, nun, nun tal, e e Radio Nacional tamén Luis Rial tamén tamén fixera as súas cousas e tal e cual. Todo isto lle, lle daba vida, uh -huh. lle daba unha, unha vida. E entonces aí foi cando co, con unha e con outras outras, antes cos traxes e co baile e tal, se mandaban os expedientes de, do que se pagaba, de tal, unhas fotos, e daquilo foi cando nos concederon o premio ese de Marrada e pa diante, de se desarrollou desa de maneira. Bueno, todo evolucionó e también un poco económicamente, porque creo que en toda época ya valía eh, 35 pesetas a ración de pulpo, ¿no? Sí, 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 sí Empezó con tales, fue evolucionando sí. a Atos 8 o 9 euros hasta, más o hasta, menos sí, hasta por agora. ahí, por ahí andaba la cosa, ¿no? Pero bueno, nunca fue excesivo, porque siempre se empezaron ya se pusieron estos estos carteles sí. que se ponen ahí, Sí, sí. Eso empezaron a poner para evitar para evitar que nadie... Es... Competencia, sí. Tiña o precio sí. a costilleta, tiña o precio a ración uh -huh. do pulpo, tiña o precio a ración da empanada, tiño... todo tiña precio. Básico, no básico todo tiña uh -huh. precio. E ademais aproveito, xa que se fala dos carteles, a, de recordarme de un colectivo que a verdad que, nun, a ver, que eran rapazes todos xóvenes, o grupo ecologista outeiro. Uh -huh. porque hoxe hai árboles grandes por aí que estaban ao lado de pulpeiras que se puñan, que ainda eran así de pequenos, <laughs> e dixe, isto vai a secar con, con tanto tal, oias, axudaron, cuidaron, faían carteles, non se clavaba un, un cartel en un sitio. E iso todo era o grupo ecologista uh -huh. uteiro outeiro que eran todos. No, ao frente deles estaba o Paco, que é o seu cabo da policía, entre eles. Estaba o Míguez, o que está en, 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 Protección Civil, sí. toda esta xente non por aí. Y siempre estuvieron colaborando un con eso. Aquí nunca daba un coche, el día de la festa del pulpo, nunca daba ningún coche. Nunca. Mientras estuve veo la festa, uh -huh. aquí solo viñan, descargaban sí. y se largaban todos. los pulpeiros, reservábasele aquí en la Avenida de Vigo, uh -huh. ahí adelante, reservábasele los sitios para que tuvieran los coches cerca, cerca sí. por si sí, uh -huh. y hacía falta algo. a de aquí de casi a entrada do recinto, pouco máis para arriba, así onde está o, a fonte aquela, de aí para arriba era para os pulpeiros. Aparcaban aí os seus coches, todos en fila. Eh de por xa, por aí pala, pois calavarir, pero aquí, adentro, dentro sí. nunca quedaba Agora ultimos nos últimos anos veo a veces vía demasiado coches, mm. incluso pandillas que traían os coches, non, non, a pandillas viñan se querían, fadían a súa curra, claro. pero coches aquí adentro nunca hubo adentro do parque. Por alrededor, sí, claro. Por alrededor, nun principio puñan sus ónibos, despois agora xa últimamente que caen pon ónibos cos te, tinglados que veñen, porque claro. claro, daquele indo non viñan estes. estes eh, empezaron depois a vir, non? Eh, tuvo moita evolución, foi evolucionando, lógicamente, hasta quedar como está. Sí. E bueno, eh, vostede que cabe un nacer prácticamente, como diría que, como personalmente valora esa evolución? Home, eu creo que a evolución é, foi positiva e sigue sendo positiva. É dicir, eh, que, que, por exemplo, a hora de servir, cambiou. O, de, uh -huh. o recinto cambiou. Cambiou é unha comunidade para a organización, por claro, esto de contratar a unha empresa. Claro. Pero a veces corres o riergo, eu acordo me hai dous anos non estuvo, non sempre de certas. Claro. Unha empresa da outra maneira pues, homen, eres un pouco máis responsable e tamén tes un uh -huh. pouco máis de control. Porque mientras eu estuve, solo, para servir, só eran rapaces as rapazas. Non había camarero. Ah... O tiño o fillo que era da edad de, de, de tal, era o que se me encargaba de, de buscar os rapazes. Entón viñan rapaces uh -huh. e rapazas, se lle daba unha sí. Aí, se lle pagaba, non? E entón servían, unhas servían a bebida, outros servían o pulpo, e estaban atentos, e claro, os máis contentos peleaban, había 40 ou 50 rapaces, sí, rapazes, sí. Entón servían, e pues, por pois pues, daban unhas E sí, que la, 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 la quitaban para... Sí. E non se enfadaba nadie, porque con eran rapaces non... E agora, claro. claro, os camareros a veces non dá chegado, era aquí dali, pero bueno, eso, eso non... Claro, que pasa? Que tamén tuvo unha independencia. Eh, Falabas ti da economía antes. Uh -huh. A Festa do Pulpo sempre tuvo un superávit de... Que era a organización. Hoxe ente dentro tiña unha, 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 un, no, unha, unha partida para uh -huh. tal. Pero despois co que se recaudaba, e eh? con todo eso, eh, coas subvencións que viñan, sí. eh, coas ayudas, sempre quedaba, chegou a ver unhas 400.000 mil pesetas de superávia. Eh. Pero esas ingresaban a no probaban o seguinte, non tiña como unha cuenta, agora posiblemente dada como esta intervención, como leva o Concello, como posible posiblemente xa non se hubiera podido fazer, non uh -huh. no sei. Penso que sí, porque o, o justificar Os ayuntamentos dan unha subvención e lógicamente depois hai que justificar con faturas, pero unha vez que cubres eso, o demais non, non claro. tiña por que ser. Pero bueno, parece que non podes ir e non entro ni salgo. Pero eh, levou ese, ese ritmo sempre. Eh, te... Ah, é o da leña que te contaba antes que levabas o platiño de leña, o mangaliño de leña, dixen, este é un pecado, un dixeron, acabou isto, non traen máis leña nadie, cada un que leva a súa leña para cocelo dela ou afora. Claro. Pero sobraban leña poda, podando os árboles ou comprando leña. Outro día fixeron unha foto, unha grabada fixe unha foto onde aparece ainda a leña, sí. pero esa na, era xa puña molanosa, non tiña sentido claro. que le levaran, levaran, era como unha esclavitud. <risa> <risa> E bueno, foi, pois imagino que toda unha vida dedicada a esta festa e eh, inda lle quedan anos por vivila, non? Non, o que non, para, vela, vela, pois que Dios mande, non? Eso xa será o que sea, pero eh, pero bueno, si, sí, é verdad que teño que ser sincero. Dicí que lle moitas horas, porque a levaba sí. eu directa e non? E máis, os concejales que non villan a xudar pagaban a súa... Eu, a miña muller, en paz estea, pagou toda a vida a súa tarjeta para entrar a... plantar sí, siempre se pagó, porque qué? no, no tenía sentido, porque al final era viña como otro, claro. que esto era como era, <laughs> quitaba tarjeta para él, pero, uh -huh. pero pagando, ¿ver? entonces viña con su a nivel familiar, después claro, cuando eh, se empezó a dedicar a esos países, pois eh, a, a veces aparecían 30 ou 40 argentinos, cando de argentino ou doutros e... claro, había un grupo que había que invitados, os presidentes claro. dos centros, os presidentes dos centros dos gallegos da zona, sí. ou era tal e cual, pois eh, viñan eh, que que lle vas a decir que teñen que quitar unha claro. tarjeta. Entón, eu, claro, eu non... non Entón, sempre, aí tamén teño que reconocer que sempre, sempre, sempre contei coa colaboración da Diputación. Chegaba un do José Luis Baltar, ou cando antes o Vitorino e tal, e dixo, joder, que teña aí 40 ou 50, son do centro galego non sei que, son do centro non sei de cuánto, e fai falta. Entón, pagábame esas, esas entradas sí. por esta xente, pagábamos a Diputación. Entón, No, siempre salvando, sí. Tienes que buscar claro. cosas así para que y todo otro, Pues eh, siempre tuvimos a su ayuda, a la Junta, uh -huh. más o menos dentro de dos momentos, dedicaras yo a Jacobo 93, uh -huh. también como era Jacobo. Eh, y bueno, pues eh, eh, estas cosas. Siempre buscabas una. un, motivo non para, uh -huh. para a dedicación e a colaboración. Así colaboraban, pois, pues, sempre buscando a maneira de tal. E eu, depois, aquí, o que máis fama tuvo, eh, espero un tema moi personal, era que, mira, un ano, Que vinieran, había un grupo de, de, de tunos, de, de tunas, para actuar en la plaza mayor. Uh -huh. Veo una, un granizado, de tan, una, una, una tormenta de, de pedra, de granizo de tal grande, que aquello fue bueno, un desastre. pero una de, este, de estas trombas de, sí. de, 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 de pedra, eh, uh -huh. que a la calle principal iban... o mira que os bordillos onde están os unos máis normales, os portales son un poquinho altos. Pois chegaba a nivel deso. Tuve que levar as tunas o pabellón de deportes e pro outro día a mañá apareceu un día de sol na festa do pulpo. Que donde se coce o pulpo, donde se sigue cocendo, que é un, como un, un hueco, un, sí. un, un ollito que hai ahí, que se taba así, pois un ano apareceu unos cheiros de auga. <laughs> pues que para vaciar o vimos no nego. Pois pues acabamos lle metendo unha tubería, que me imagino que a tendrán limpia, unha tubería para que desaguara claro. un registro para que desaguara auga. Xa te digo, houve de todas las... Pero sempre tuvimos un bodío día a festa do pulpo. Nunca nunca non chovera. E eu andaba con... Bueno, se, creía un pouco, porque, afinal, tamén, se si non crees algo, pois é un problema. Pero as ovas... <laughs> a Santa Clara. Isto era, formaban parte do... Casi, <laughs> do ritual, sí. Do ritual e do, da policía. Eu nunca me olvidarei que había veces que me chamaban a casa e preguntaban un que iban ter unha boda ou que iban ter unha cousa ao aire libre, como facía eu para... <laughs> pero, pero, pero onde va a E a Santiago, eh? unha ou dúas <laughs> outras, dúas outras dúcias de obras. Un ano mandei nas por un taxi. Co, coa factura e todo, comprar os ovos e o taxista. Apareceu a factura na, na conta. Porque claro, se eu non, non me dira tempo, claro. orgía tanto. Xa te digo, estás, que lle un pouquinho de... Sí. Vale, Pero houve eh, suerte sempre. Sempre que... a verdad, que sí. a, E é fundamentalmente a suerte máis grande que houve, que nunca tuvimos que lamentar ninguna, ningún incidente, incidente grave sí. de, de nada. Non é moi Eh, sigue, por suerte, sigue sendo igual. Eu creo que a festa sigue ben, todo por lo tanto non hai nada que, que discutir. O, o, eso está aí. O, o do plato do pulpo foi un invento, desde logo, extraordinario. Xa é Curioso tamén, Último, sí. Último, eso é parte. Que, por certo, aparecera no os de... Eh, de onde? Un pueblo de León, non? que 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 lle ganara un ano no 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 plato do pulpo. Si. ¿Sí? Ponferrada me parece que fora. ¿Sí? Sí, sí, pon si. Si si, Ponferrada, isto está <laughs> posible. Que estará para. Bueno, eso ya. Te pois pues, claro. Eh pues... <laughs> bueno, este ano eh como vai celebrar Irá a comer a algún sitio eh ou bueno, está pues, un pouco eh... con medo. Eh non o sei, pero polo menos pulpo o, ao, hai, hai que collelo, porque polo menos o día que se van, uh -huh. porque claro, eu, polo que veis, as pulpeiras están decididamente, só so se van a poñer o domingo do pulpo. Sí. Bueno, o sábado igual tamén, creo Pode que algunhas sí. Pero bueno, eu polo que falei con uh -huh. algunhas e tal, o polo menos, eu, o día do pulpo estou aquí, bueno, o día do pulpo é o día do pulpo. Claro. O día dos do, pulpeiros tamén Ah, hubo ahí también una, una variación en los últimos años, ¿no? Desde que tal... Eu, mientras estuve, no se permitía que quedara ningún pulpeiro en no carballiño de la festa del pulpo. Nunca. Solo quedaban dos pulpeiros. Un que se puñan en la porque estaba todos todo sí. los todo domingos, o sábado y e domingo, eh, se puña ahí. Hmm. A, na, Na, vamos, sí, en que ali, sí. Ahí, que Después pul... e, pues, había otro pulpeiro que se puña, no la la zona de la uh -huh. antes, la está donde está la caixa sí. de la ahora, porque ahora está para atrás. Pero bueno, estaba ahí, la e Había en un... esa zona puñas otro pulpeiro. Como se puñan todos los fines de semana, todo o ano no tenía sentido de que tal. ese día no estuvieran. Uh -huh. Pero los demás, todos aquí. En los últimos años ha habido tantos pulpeiros o más en no el sí. que aquí. O aquí llegábamos a juntar cuarenta y pico de pulpeiros. En los últimos años, veinte y pico. <laughs> no, no hay, sí. claro, porque se quedan. Yo no digo que no está bien, pero a mí tal era potenciar seguir potenciando a festa de Pulpo para que la gente que tenía aquí tenía más servicios, ¿no? <laughs> que hai veces que tamén últimamente a veces coce pulpo algún que trae un bar. Sí. En ese tempo estaba proído pulpeiro. O, o pulpo só lo cocían os pulpeiros. Os dos bares traían as famosas a, a este, parrillas, uh -huh. as famosas sí. os, os polos, a comida de empanada, pan, uh -huh. todo. Que, por certo, isto é un tema que se tardou, eh, porque pulpeiros, ou que digo, de bares, solo viñeron a partir da a octava festa por aí, eh, dos 68, 70, mm -hmm. a, hasta dese momento non apareció máis. Mira, acordo ben, dira o San Benito, algunha festa, algunha romería, tampouco había estas infraestructuras que teñen claro. hoxe, non non sabía pero en calquer caso xa había algo. Non? ibas vas á romería, aí aos amigos dices, por favor, por que non vindes? Eran máis ben os de chantala que andaban por aí, empezaran a telas estas carpas xa uh -huh. de, de tipo e tal. E vinda a festa do pulpo e tal, e, pues, non, non había maneira. Acordo ben que unha vez había unha festa pasando o leiro, non sei como se chama o poliño que hai pola antiga carretera que pasaba por ali, tamén hai unha festiña, Ali tamén se puñan tal, pero e, e, dicindolles que viñeran e non miñan. Empezaron a vir, xa te digo, empezaron a vir, cando empezaron a vir xa viñeron 4 uh -huh. ou 5, que de entrada, como non había bares, eu acórdame que nunha delas, ahora me parece que foran os 71 ou 72, montáramos un bar pro asilo, <laughs> sí. montaras un bar con uh -huh. mulleres del pueblo, xente que colaboraba co asilo, porque daquelo asilo estaba eh, facen, recaudando cartos para facer o, o panteón que fixeron, un panteonazo, uh -huh. un sí. bo para... claro, son moitos, non tiñan, eh, verdadeiramente, morría un anciano que non tiña donde tal, claro. tiña, había que enterrarlo na terra, eh, bueno, etc, etc no momento de fixeron unha obra moi, eso costou cartos, e fixeranse varias, a actividades en general, eh, pero en particular, montaras un bar que a unha vez tamén, como non había bar. Claro. Mia tal. Entonces este bueno, pois pues, pero non había bares. Entonces o o ayuntamiento aquí mismo desde que viñamos pa aquí, aí na esquina tal, tiña un tan e tiñamos pan, uh -huh. tiñamos algo de empanada e tiñamos viño, pero pues, claro, os pulpeiros asistían, pero se si non te sí. a pulperia non traían esos produtos. Entón, tiñamos, que, a xente viña a mellor para merendar, non iban tener o pan da casa. Claro. Entón, ou viñan de xente de, un lado e do outro. Que non todos iban. O, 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 que era o recinto estaba completo. Uh -huh. Pero a xente que viña, Fora, eh, sí. a ver se si me entende. Entón, este... Eh, tiñamos nos, a xente iba, collía o pan, pagaba o pan, e pagaba o tal, collían o viño, uh -huh. entonces, pero tiñámolo a base da sí. propia organización de, do ayuntamiento, non? entonces isto foi tamén moitos anos, que isto tamén era unha cousa que había. Depois xa empezaron a poñer as panadeiras, claro. pero tardaron, eso non pensi que foi dun día pa outro. Dun día pa outro. E y... tal é así, que en unha das festas debeu ser no 68, 69. 69, 69. Un día, no, pero xa non, porque xa, era, xa estaba unha comisión, foi a partir do 71 va no, 71 72. Uh -huh. Entonces Perea e non sei quen máis saliran, a que non sei que iban buscar na víspera. entonces non estaban, na víspera non estaban en onde lesa. Entonces deixaran encargado a min de que iban vir dous taberneiros. A que iban vir dous taberneiros? Taberneiros do, deste da nosa zona? Sí. Un era de Trigas o Xiara de Trigás, que daquela tiña unha taberniña en Trigás, e o outro era o Ernesto da Laborada, uh -huh. eh, o, o, que tiña tamén a taberna ali na Laborada. Bueno, calquera dele, nah, te, te podían traer un pipotiño de viño, ainda traían no carro, ainda traían uh, na, na, nada, era, eso non era nada, eso era para unha festiña de aldea, tal, pero uh -huh. xa, pues, que iban vir os dous. Bueno, entonces é que os puxera Ya me dicen este es que puñelos frente a pote. Frente a pote, la uh -huh. zona. Pero ya, ya la festa andaba por aquí. Ya no andaba La a, a gente ya sí. estaba por aquí, ¿no? Ya se celebraba por aquí, uh -huh. pero estaban por aquí. Ahí en no un medio había una, una plaza que se llama Plaza Orense, que ahora está todo eso un poco entre los caminos que se formaron y tal. Xa se des... Pero ahí había una placiña que estaba muy. ahí está? estaba aquel banco. Uh -huh. había unha zona que a Plaza Orense aí estaba moi moi localizada. Uh -huh. Aí era onde bailaban nun principio, estaban por aí e tal. E entón este bueno, pois pues, eu estuve en espera, espera, non daban vida, por fin chegou po, o, Ernesto Sol en paz este, o da la laboral. Sí. Non me de mirar os dous, me un. Pero frente ao pote, e me dixen, xa se celebraba aquí. Entón, bueno, Ernesto, estamos esperando que dixeron que iba a vir tamén o Xiada, Pero non veu, entón dixen yo, bueno, dixen, bueno, pues mira, pon onde queiras neste lado, e dixo, eu aquí non me poño. Claro, bueno, si, sí, si, sí, si. Sí. Claro. Sí, sí, a festa, tata. Pero venía, andaba cabreado co do pote, era para facerlle competer yo do pote. Era un poquinho, non, non no iba a afetar. Entón, eu dixo, pero, joder, pues, non ten sentido. Entón, este... Estas son anécdotas, ¿no? Sí. Entonces dice, dime o, o Ernesto, dice, eu aquí non me poño. Porque non <laughs> me aquí, si, claro. si, toda a xente está abaixo. Ali, E dixe, mira, eu tampouco me pondría. <risa> <risa> que, que, a verdad tiña. Ahora, non lle podía dicir o porqué, nin moi claro. calera. Nin eu sabía, pero eu sabía que eh, moi me imaginaba que era, porque sí. ali non tiña sentido. Entón dixe, mira, vamos aí abaixo, elixe o, o sitio que queiras, uh -huh. e puxose aí ao ¿no? lado desa, de desa de placiña, desa sí. zona, puxo carne. Para outro día chegou o Javier en paz este e dixo, quen mandou poñer isto? Como non? que te poñer aquí? Entón, eu andaba por aí xa traballando, acomodando as mesas sí. eh, daquí a dali, eh, porque al final xa estaba levado bastante o, o, o traballo. Entonces, claro, vin que había, o Javier, estaba un poquinho tal, entón estaba co Ernesto. E o Ernesto, eu de aquí non... Entón dixen, yo, Ernesto, mira, si se me move daqui o Ernesto e voume pa casa e facer de vos cargo dun que estou facendo eu, aquí non pasou nada, xa ver, é, quedou aí pero que logo esto... Que <laughs> <laughs> Anécdota, sí. claro. Sí, sí, sí. Habrá moitas. Pero, pero tí, xa, te fixa un taberneirinho, que total xa. traía catro cousas. Dous ou tres poliños uh -huh. arreglados, ou eu que sei. Isto era... Bueno, Por ser que, de por eso digueu que un foi, lógicamente, despois dos uh -huh. de, do 77, de, de, na década do 80, era aí, non? Colleu máis, máis forza, sí. Eso. E collen as cousas en seguida a forza, eh? Uh -huh. ou non. Ou non, depende de, de uh -huh. do tirón que teña de xente, claro, claro. claro. Depende. Bueno, pois moitas grazas por estar hoxe con nós e agardamos que a Festa do Pulpo teña unha longa tradición como a que xa ten as súas espaldas. Eso é o que hai que desear, porque é un bo día para o Carvalliño, un bo día para, para o pueblo. Uh -huh. Mira, Como tal para o pueblo, nun momento foi mellor o da o xuntanza de pensionistas. Pro que os restaurantes dos pueblos, uh -huh. últimamente non. Pois claro, o pulpo centrábase máis aquí, non? Que claro. al final tamén depois había verbenas, había estas cousas. No? Pero a xuntanza de pensionista, este daba máis cartos aos restaurantes. Claro. Por os... Mm -hmm. maiores, íbanse en pandillas a comer aos restaurantes, eh, durante moitos anos, se veu moi abaixo, esa por unhas ou por outras circunstancias, así que mm -hmm. se veu abaixo. Por iso agora tamén... E esa sí. fora outra mm -hmm. outra actividade que eu procurara que se desarrollara. No, nada, esa non hai nada, esa non existir, esa foi no 80 e algo. Eh, Bueno, a la eu fixera gracias ao parque, porque todo isto que falamos se si non hai este parque, pois claro. es, non hai non hai nada de de non habría estas uh -huh. posibilidades Aunque hai, pues, como todo na vida, hai comentarios que estas cousas hai que quitarlas do parque, pero se as quita do parque que faz? fas? Es decir, o parque non lle volvo insistir, arboliños pequeniños non, non, non secou non sacou ninguno, imporou ninguno. Claro. o piso non pisando, o único malo que lle fai ao piso é andar coas motos como andan por aí a veces. Iso sí, porque eso escarba. Pero pisar ou así non, uh -huh. eso non, eso non, non daña nada un, a terra. Sí. Eso está claro. Entonces, se si non fose o parque, pois pues non se hubiera podido celebrar ningún evento deste. Bueno, pues moitas gracias por estar con nos. Eh, Desexamos que esta festa transcurra a maior normalidade posible, ainda que seja un pouco diferente. Eso, e que efectivamente eu en, o de en Oaraboa tamén que hayan tomado a medida que tomaron, porque me parece que poda axudar aos restaurantes, ao cremallinho mm. que lle guste, eh, pois vir a comer o pulpo, sabe, que chamando e eh, eh, reservando sí. o sitio adecuadamente, e desear que, lógicamente, todas estas cousas no nos traigan pues un tema más que de por lo que veis hubo un caso sí. no pero allí niños. Eh, siempre hay algún caso es que es un problema no es decir que a veces a veces, a veces la familia que aparece uh -huh. hay que tener un cuidado con sí. pues, eh, dentro de eso con suerte gracias a vos Grazas, Argemiro. E, bueno, os nosos espectadores eh, convidalos, ainda que mantendo sempre as medidas sanitarias que se exixen, a que esta semana transcurran con normalidade as xornadas gastronómicas e que a vila pois, mantenha a tradición da festa do pulpo. Grazas por estar con nós e vemonos nunha nova edición de Acotío.